A Policía Local da Pobra cortou un treito do Paseo dos Areos ante o risco de derrubamento. Trátase dun tramo duns 300 metros que permanece precintado por motivos de seguridade tras detectarse graves danos estruturais. O Paseo dos Areos permanece pechado ao paso de viandantes dende fai uns días. A Policía Local e Protección Civil ampliaron o valado nun tramo de arredor de 300 metros, situado entre o cruzamento coa rúa Luís Seoane e Venecia. A decisión adoptouse despois dunha inspección realizada polo arquitecto municipal, que confirmou que os danos son máis graves do que se pensaba inicialmente. Algunhas lousas están levantadas e parte da estrutura podería estar suspendida no aire, o que supón un serio risco de colapso. Segundo o Concello, o problema podría estar provocado pola filtración da auga do mar baixo o paseo, que foi erosionando o terreo coa acción das mareas. Día 5 de xaneiro tuvemos precisamente, pois aviso de que se fundira parte do paseo, non? Acercámonos hasta ali e efectivamente unha parte do paseo pois cedeu por seguramente, polo tema das mareas que foron filtrando a auga debaixo do paseo. O alcalde explica que a situación é especialmente delicada, xa que parte do paseo podría estar no aire e incluso afectar a estrada próxima. Unha parte do paseo que está no aire e non sabemos hasta que punto pode estar incluso afectada a estrada. En principio, procedeuse a poñer un valado para que non pasara a xente por ali. O informe técnico tamén detecta danos no muro, no pretil e nas escaleiras de acceso ao paseo. Nalgúns puntos, a marea escavou ata 1 metro baixo a estrutura. O examen que se fixo, veuse no examen que estaba, ademais, parte da estrutura está no aire. A veces incluso hai 1 metro no que escavou a marea. Non sabemos hasta onde chega. Hai que facer un exame máis preciso. O Concello xa trasladou a situación ás administracións competentes para que se acometan as reparacións canto antes. Os pasos do Concello, evidentemente, son dar parte ás administracións involucradas nesto, que son a Administración do Estado, por parte de Costas, e a Xunta de Galicia, que agora asumeu as competencias tamén de Costas, e incluso a Deputación. Mentres non se arranxe o paseo, o corte manterase por seguridade. O problema, como dicía antes, é grave. Hai un perigo de colapso inminente do paseo. Entón, iso é moi delicado e hai que ter moito cuidado. Por iso o valado, hasta que non se arranxe, non se pode sacar. Unha problemática que o goberno municipal espera resolver canto antes.